pasamos para poder chegaros aquí. Debemos aspirar estes 2 anos que no eido económico esa fusión significa que nos mantemos. Non nos basta con ser un goberno mellor que o... Como estaría España con austeridade? Como estaría España con rigor? Como estaría España con xestión? Como estaría España no equilibrio das súas contas públicas? Sabedes como estaría España? España estaría gobernada polo Partido Popular e por un galego chamado Rajoy, en vez de estar gobernada por o Partido Socialista e por un presidente provisional chamado Zapatero. Así estaría España. Amigas e amigos, non debemos conformarnos. Non debemos conformarnos con simplemente facelo mellor que o Partido Socialista ou os nacionalistas. Senón que debemos tentar cada día ser un mellor goberno. E desde abril do ano 9 vos podo asegurar que ese deber é o que nos ten centrado na Xunta de Galicia. Nos temos centrado nas galegas e nos galegos, nas súas preocupacións. Nos temos centrado en manter o benestar de Galicia con menos recursos que nunca. Nos temos centrado en mellorar a economía deste país, porque os recursos públicos que investimos euro a euro están investidos desde a óptica de conquerir a maior rentabilidade social e económica dos nosos investimentos. Desde hai 2 anos, Galicia forma parte da solución dos problemas de España. Queridos amigos, os problemas persisten, pero estamos máis preto de atopar as solucións. Porque as solucións, aínda que algúns gobernos non o queiran ver, as solucións están nos cidadáns, no seu sentido común, na súa inmensa capacidade de resistencia.